O Internacional do Colexio Obradoiro da Coruña fan dende hai anos xa o Camiño de Santiago en convivencia con alumnos doutros colexios españois e europeos. Nós estivemos con eles nun tramo do Camiño francés. O Colexio Obradoiro da Coruña leva facendo o Camiño de Santiago desde o ano 1999, en que organizamos con colegios europeos que facían un bacharelato internacional, en colaboración tamén co Instituto Rosalía de Castro de Santiago. Entón, desde ese momento, pois o colexio continuou ca actividade todos os anos, é dicir, alumnos de bacharelato internacional fan o Camiño de Santiago máis ou menos nestas datas, e logo, estes últimos anos, contamos tamén coa participación dos colegios Arenas de Gran Canaria e de Lanzarote. O obxectivo principal da actividade é, máis que nada, a convivencia dos alumnos. É unha convivencia de 24 horas continua durante unha semana. Iniciamos o camiño no Cebreiro, rematamos evidentemente en Santiago, e os alumnos pois teñen 7 días de convivencia pois durante o día pois facendo o camiño, e durante a noite pois evidentemente pois nos albergues, non? Os alumnos que volven ao colexio recórdanse das anécdotas do camiño en calquer momento, non? Cando chegan á Praza do Obradoiro, o que querían é que continuara unha semaniña máis, non? É dicir, iso é o máis normal. Os comentarios que fan a maioría dos alumnos é, bueno, pois isto rematou, pero facíanos falta unha semaniña máis de camiño, non? A pesar de que bueno, pois pasan por moitos momentos moi duros, non? Nosotros agora levamos un grupo de alumnos que lles está costando moito chegar a Santiago, non? Ao principio moi ben, pero o segundo día ou terceiro xa empezou a tirar aí un pouco. Ben, pero non, parece fácil, pero ao final costa moito. A ver, o que máis me gusta o ambiente, eso, ves, conoces xente, todo eso, está moi ben. Estar cos amigos facendo o camiño e pásalo ben. O que máis me gustou do camiño foi estar con os meus amigos, a facer as etapas, aínda que tive unha lesión, e grazas a Pedro, o noso conserje do colexio, que anduvo axudándome todo iso. Unha etapa moi dura todo isto, pero lo recomendo para todo o mundo, que ten que vivir. Que decir del Camino de Santiago es muy duro, pero muy bonito, y lo increíble es haber conocido a toda esta gente de La Coruña, de Lanzarote, y nos hemos unido muy grande, y lo bonito de cada día tener un dolor distinto y apoyarnos mutuamente, y muy bonito, me ha encantado. El camino en general sí ha sido muy duro y cuesta, ¿no?, los dolores físicos y eso, pero gracias al apoyo que tenemos con todos los compañeros nuevos de todos los colegios, y también del mío, obviamente, pues está siendo más fácil de lo que sería hacerlo sola, y por lo tanto ha sido una gran experiencia para todos mis compañeros, creo. O camiño é difícil nalgúns tramos, por exemplo, donche os pés e as rodillas e os ombros coa mochila, por exemplo. Agora estamos deixando no bus e lévanola ata o novo tramo, pero bueno, está ben, unha boa experiencia, estou pasando ben cos meus amigos e estamos gustando.